Final complicada para o xurado, para o público, porque foi unha final maravillosa, unha decisión difícil. Lembramos que esta votación está tomada por 5 partes, que é Iago, Carolina, Roy, Antón e o público. 5 partes aí a votar. Por lo tanto, Jay, Lucía, chegou o momento de saber cal é o gañador ou a gañadora deste segundo programa da 7ª edición da Liga. Roy Casal vai ser tío portavoz, sí? Me poña de pé, creo que sí que merece a ocasión porque, como os decía antes, foi unha final de dous artistas maduros, que xa dous artistas que teñen moitas tabas. Notamos un paralelismo durante as dúas cancións. Notamos que ao principio hubo algún titubeo, pero tan pronto chegaron os estribillos, aí hubo a personalidade latina de Jay, verdade? E a precisión afinando tamén en todas as características de Lucía. Por eso, cústanos moito tomar esta decisión hasta tal punto de que vemos que é un empate técnico, que xa entramos no campo das valoracións xa máis sentimentais e de afecto e de o que che pode afectar como ser humano unha canción, xa trascende ao xurado, co cual para nós é un empate técnico e deixamos que esa decisión a tome o público, porque estamos no campo das emocións e non da técnica. E transmítenme, pois, dende o público, supoño que por moi pouca diferencia, porque para nós, xa digo, hubieranos gustado darvos toda a máxima puntuación aos dous, transcende que neste segundo capítulo desta tempada, da 7ª tempada da Liga dos Cantantes Extraordinarios, o vencedor desta noite é Jay. Un aplauso. Jay! Moitos parabéns para Jay, para a escudería, os satélites que suma eses puntos para a escudería. Ai, perdón, para Blas, que suma eses puntos para a escudería do París de Noia. Jay, parabéns. Ay, ¿cómo estás, Jay? ¿Cómo estás? Mira, estoy muy feliz y muy orgulloso de mí porque siento que fue un reto. Comenzamos este programa con muchos retos, pero hace un año exactamente yo estaba cantando en la calle, en las calles de Madrid. Estaba con frío, cantando igual con todo el amor en el escenario más grande del mundo, como yo lo llamo, lo dije hace un ratito. Y estar sobre este escenario, estar logrando estas cosas, estar rodeado de gente tan talentosa y tan maravillosa, creo que es lo que me hace radiar esta sonrisa cuando salgo allí a darlo todo y a entregar todo, porque yo esto es lo que amo. O sea, yo cada vez que canto con una sonrisa y siempre mis frustraciones son dentro, pero cuando salgo aquí siempre intento darle esa alegría y esa sonrisa a la gente que me escucha. Jay, vencedor de este segundo programa. Parabéns de verdade. Noraboa. Imos ver agora como está o reconto neste momento da táboa xeral de todos os concursantes, para que saibades en que posición estades agora neste segundo programa, sumando os puntos do primeiro e do segundo programa. Ai non, por agora do primeiro, por agora como está agora, está Jay, agora mesmo estaría Jay con este segundo programa, Lucía con 10 puntos, María, Virginia, Carlos, Diego, David e Sabe, deste segundo programa, vale? Este segundo programa, e agora sí que imos ver a suma dos dous programas, do primeiro e do segundo programa, que está Virginia por agora, con 20 puntos, Jay empatada con Jay, Lucía con 19, María con 16, Sabe con 14, Carlos con 13, David con 12, Diego Meza con 11 puntos. Pero ainda queda moita liga. Agora quédanos saber o resultado das escuderías, que é a suma que conseguides, as escuderías tanto de París, Panorama, Satélites e Olympus, xunto os puntos que consiguen pois estes artistas. Así que César Romero, que escudería gañou hoxe, querido César? Hola de novo. Vente para cá, vai a final que María, que terá a liga que xa no segundo programa está xente chorando. Isto é increíble, emocionante. Bueno, imos pa o gañador, a orquesta gañadora no ranking das escuderías. Temos empate, aplauso para París e Satélite. París e Satélites empatados. Mire para aquí. Blas e Javier Saavedra, parabéns aos dous. Javier, que che pareceu a final? Contentos con esta victoria das escuderías? Moi contentos, porque además son dous cantantes espectaculares, emocionantes, e é verdad que a mí me apetecía velos aí os dous en acción e medíndose cas súas voces. De verdad que quedei moi satisfeito. Vaya segundo programa, Blas? Claro, encantadísimo. Estou de acordo, quedome con algo que dixo o xurado. Estamos no segundo programa
no segundo programa y Tela Marinera, que tremendo programa vivimos hoy aquí, ¿eh? Gracias, Blas. A todos, noraboa, Pois, eso prometo. familia, preparadevos para o que vos espera na terceira semana, que sabedes que volvemos sempre con moito ritmo, con moita canción, pero sobre todo con moita emoción e corazón. Un bico, familia, vémonos a vindeira semana.